Dis. Sam, que vamos contar? Que vamos contar? Que vamos contar? Un cuento de carnaval. E quen se vai axudar? Quen se vai axudar? Se vai axudar, Sam? No, Miriam Melo no. Quen se vai axudar, Sam? Se vai axudar. Aitana. Vai te axudar, Aitana? Aitana. É o Bruno. Vamos ver. O bosque prepara un entroido. Érase unha vez un ananiño chamado Fernandiño que vivía no bosque encantado. Estaba moi triste e aburrido. Decideu facer un xogo cos seus amigos os ananiños do bosque. O xogo consistía en disfrazarse de diferentes animais do bosque. Os ananiños foron a pasear polos camiños do bosque para observar os animais. Despois do paseo os ananiños puxéronse a facer os disfraces. Os ananiños disfrazáronse do seu amigo a pasear con moitas plumas e cores. Outros ananiños disfrazáronse de unha bonita e olorosa flor. E os últimos ananiños disfrazáronse da perigosa abella. Despois, o ananiño Fernando fixo unha festa de entroido, a que foi a Arrar co seu amigo o rato cantando unha canción. A Bolboreta continuando por encima do caracol. E todos os ananiños cos animales bailaron e pasáronos moi ben na festa